Boas tardes. Empezamos a rolda de prensa do Consello da Xunta, que, como ven sendo habitual, damos os datos actualizados de evolución da pandemia en Galicia. Xa son casi 6.500 personas que teñen o virus, exactamente 6.495 casos activos. Nas últimas 24 horas ingresaron 2 nas unidades de cuidados intensivos, cun total de 32 pacientes, un 87% menos que no pico da pandemia, e onte ingresaron 16 personas en plan de hospitalización, o que totaliza 155, uns 1.100 personas menos que durante o pico da pandemia, que chegamos a superar os 1.210. O resto se recuperan nos seus domicilios. Lamentablemente, nas últimas 24 horas morreron 2 personas. No entorno dos 80 e dos 90 anos, son xa 6.673 personas que perderon a vida, por tanto, o noso pésame ás familias. A nivel comparativo, a situación hospitalaria en Galicia sigue sendo relativamente boa, pero a incidencia está empeorando. A taxa a 7 días xa estamos por riba da media de España, estamos en 137 frente a 121, e a taxa a 14 días tamén estamos un pouco por riba da media de España, estamos en 221 casos por 100.000 fronte a 217,8 da media do país. Sin embargo, no que se refire á hospitalización, seguimos en lugares máis tranquilos. A menor ocupación da UCI, un 3,74%, a metade da media de España, que supera o 8% de camas ocupadas, e no que se refire á presión hospitalaria, estamos no 2,1% de cama ocupada, a media estatal supera o 3%. A taxa de positividade estamos xa no 6,5%. A media de España supera o 7,2%. A partir do 5%, como se sabe, entramos xa en tasas de positividade preocupantes. En canto a vacinación, seguimos nos primeiros postos na táboa, a segunda comunidade autónoma cunha dose, o 94,4%, 3 puntos por riba da media de España, e somos a comunidade autónoma con máis persoas vacinadas con doble dose, o 93,6%, 4 puntos por riba da media de España, que están por debaixo de 90% de xente vacinada con doble dose. En canto aos próximos días e a situación actual en relación á vacina, temos rematada a administración da dose de reforzo das 122.000 personas que recibiron unha dose de Janssen. Tense administrada a terceira dose nas residencias da terceira idade e en todos os maiores de 70 anos. Onte mesmo comenzou a inocularse esta terceira dose no grupo entre 60 e 69 anos, que queremos rematar o vindeiro 19 de decembro. Tamén antes do 19 de decembro queremos ter rematada a inoculación da terceira dose a todo o personal sanitario e sociosanitario que están a ser chamados para ser vacinados a partir do próximo sábado, é dicir, o 4 de Nadal. Tamén dende xa se está a vacinar nos centros de discapacidade e en todas as áreas sanitarias para deixar completa a vacinación nos centros de discapacidade o próximo 6 de Nadal. A partir do día 19 de Nadal comenzaremos a vacina coa terceira dose dos menores de 60 anos. E segundo coñecemos, fai unhas horas no Consello Interterritorial que se está celebrando en Córdoba, o 13 de Nadal chegarán as primeiras doses para a población infantil, entre 5 e 11 anos. Según informa no Consello Interterritorial, España recibirá 1,3 millóns de doses para persoas entre 5 e 11 anos. Galicia ten unha población aproximadamente do 5%, 4 punto largo por cento, unos 130.000 rapaces estarían nese ámbito de idade, e nos deberían de corresponder, de acordo coa población, nos entornos de 55.000, 58.000 vacinas. As prioridades para empezar a vacinar os menores entre 5 e 11 anos se concretarán nun Consello de Saúde Pública que se celebrará o 7 de Nadal, pero, en todo caso, todo parece indicar que empezaríamos cos nenos, as nenas de 5 a 11 inmunodeprimidos e despois seguiríamos con criterios de idade. Esperamos, por tanto, que a partir do día 13 de decembro podamos empezar a vacina entre os nenos e nenas de 5 a 11 anos e así disminuir o impacto que estamos a sufrir dese marxen de idade, que é un impacto grande. Das 1.300 alumnos
con COVID nos centros educativos de Galicia, 1.000 son alumnos de primaria, 300 son alumnos de secundaria e outro personal, profesores ou personal non docente. Por tanto, está claro que a franxa de dificultade está dentro dos menores de 11 anos, desde o punto de vista da contracción do virus. Por tanto, ímos seguir vacinando da mellor forma posible para afrontar a pandemia, e as vacinas son as que ofrecen claramente os resultados. Si vemos a porcentaxe de COVID en maiores de 70 anos, está baixando unha vez que metemos a terceira dose, e, sin embargo, o resto de población pois se mantén en termos altos. Do mesmo xeito que entre estudiantes de secundaria e de primaria hai unha enorme diferencia dos estudantes vacinados dos estudantes non vacinados. A situación epidemiolóxica clarísimamente está empeorando nas últimas semanas. Non é igual, efectivamente, que hai un ano, porque o 94% dos galegos están con doble dose de vacina, e esta inmunización está detrás de que a situación hospitalaria, de momento, non estea agravada desde o punto de vista dos ingresos, tanto en UCI como en hospitalización en planta. Todo o mundo pode entender que non debemos actuar igual que se non estivésemos mayoritariamente vacinados, pero tamén todo o mundo entende que non podemos actuar igual que se non estuveramos no centro da sexta ola en Galicia. Por tanto, neste contexto de que estamos vacinados e iso nos dá unhas garantías, pero estamos con un incremento de novos casos sustanciales, nese contexto temos que seguir traballando, temos que seguir actuando coa vixilancia precisa. Debemos de seguir mantendo as precaucións e seguir actuando con responsabilidade. As estimacións do Servicio de Epidemioloxía manexan un par de escenarios nas vindeiras datas. Un máis optimista, que debería de tender a unha certa ralentización de novos casos a partir dos próximos días, e un máis pesimista, no que aínda seguiríamos con un incremento de novos casos durante todo o mes de Nadal. A diferencia está nas interaccións que se produzan nos vindeiros días, en función do comportamento individual e colectivo. Nos vindeiros días, especialmente a ponte, estaremos ante unha prospección máis razonable de que a medida que avanza decembro empezamos a baixar o número de novos contagios, ou, polo contrario, se as interaccións se intensifican e non controlamos esas interaccións, aínda seguiremos subindo durante as últimas semanas do Nadal. Por tanto, todo depende do que fagamos. Evidentemente, hai unha serie de incógnitas, como é o impacto das vacinas en maiores de 70, xa finalizada, o impacto das vacinas entre 60 e 69 anos que empezamos xa, e o impacto das vacinas, se temos disponibilidade delas, a partir do 13-14 de Nadal para os nenos entre 5 e 11 anos. En ese contexto, e con todas esas variables, o subcomité clínico se seguirá reunindo, mañá ten reunión, e seguiremos analizando a evolución a próxima semana. O que sí está claro, todo parece indicar, xa anunciamos fai tempo, que o subcomité vai a seguir intensificando a solicitude de certificado COVID en espazos pechados, con posibilidade de contagio, como por exemplo os gimnasios, pediremos tamén certificado COVID, así como en lugares con usuarios vulnerables, refírome aos hospitais de día, aos hospitais oncohematolóxicos, as unidades de diálise e nas residencias de maiores. Por tanto, en estes contextos pechados, pediremos tamén o certificado COVID, como estamos pedindo na hostelería, nos lugares de ocio e nos albergues do Camiño de Santiago. Por tanto, volvemos a reiterar que pido prudencia, a menor interacción social posible. Pido que manteñamos a máscara en interiores, a distancia entre persoas, a distancia física, e tamén a ventilación en locales interiores. Pido que sigamos utilizando o certificado COVID, que ahora ampliaremos a lugares pechados, e pido, por favor, que a medida que vayamos tendo vacinas as iremos dispensando e, por tanto, iremos baixando o número de novos casos diarios. En todo caso, como comprenderán, a 700 casos diarios que tuvemos onte, cerca de 600 que tuvemos antonte, máis de 500 que tuvemos nos últimos días, é evidente que hai unha onda de infección moi potente, que os contagios se están multiplicando e que, de momento, grazas ás doses
de vacinas dispensadas non se está impactando de forma preocupante nos hospitais, o cual non quere decir que 14 ingresos nun día ou 20 ingresos outro día que tivemos esta semana non sexan cifras evidentemente preocupantes. Iremos, por tanto, axustando as medidas en función da situación epidemiolóxica e en función do pico que temos analizando en cantos dos escenarios que lle trasladábamos. Si somos capaces de que o pico empece a disminuir na segunda quincena de Nadal, estaremos ante un suposto distinto. Si, polo contrario, na segunda quincena de Nadal, como consecuencia das interaccións, o pico sigue subindo, estaremos, evidentemente, nun escenario máis preocupante. Iremos informando, como non pode ser de outro xeito, da situación día a día e das medidas, se son necesarias, que adoptaremos nas próximas semanas. Arrincamos con asuntos de economía. A Xunta lle interesa saber o que as industrias necesitan, coñecer os seus plans, nos parece moi útil. Por tanto, abrimos unha consulta para que as empresas realicen as súas manifestacións de interese de investimentos. Trátase de poñer en marcha novos espacios industriais compartidos. Trátase, por lo tanto, de empresas que queran traballar en espazos compartidos que nos digan exactamente cales son as prioridades. Facemos unha invitación aberta a todas as empresas, de todo tipo de tamaño, a todos os operadores, asociacións clusters, partindo dunha serie de obxectivos claros. Promover a implantación de fábricas compartidas, de centros logísticos compartidos, de espacios especializados compartidos, incentivar as inversións que redunden especialmente na sustentabilidade, tamén coñecer as prioridades de investimento e deseñar axeitadamente unha liña de axudas para este tipo de iniciativas por un importe de 10 millóns de euros. Sacaremos ao Diario Oficial de Galicia esta liña de consulta e a partir de aí recibiremos as solicitudes, insisto, sempre son instalacións compartidas para distintas industrias ou para distintos axentes económicos ou clústers. Hai 3 anos sacamos unha liña de axudas, adxudicamos 7 proxectos a través de 26 manifestacións de interese válidas. Se lles parece, conto rapidamente cales son. Cerca de 5 millóns os destinamos ao Centro de Servicios Avanzados na cidade das TICs da Coruña. Algo máis de 4 millóns ao Centro Logístico da Plisán en Salvaterra. 4 millóns no Centro Biotecnolóxico do Tambre. 2,5 millóns na Agrupación de Cooperativas Lácteas Clesa Caldas de Reis. 2,5 millóns planta piloto de Inlay en Curtis no sector lácteo. 2 millóns do Centro Galego de Tratamentos Térmicos de Aceiro en Narón e 370.000 a Centros de Servicios Avanzados Galicia Turistic en Vilagarcía. Pois agora vamos a sacar 10 millóns de euros para este tipo de proxectos compartidos no ámbito de innovación para coñecer exactamente cales son as prioridades das compañías. Unha semana máis apoiamos a tecnoloxía. Imos mercar 50 robots para que traballen solventando e xestionando expedientes administrativos repetitivos na Administración Autonómica Xunta de Galicia. Hoxe o que autorizamos é uns 8 millóns de euros para licitar unha plataforma de automatización dotada de inteligencia artificial e robótica para axilizar os procesos administrativos que ten a Xunta de Galicia que son claramente repetitivos. O contrato de estos 50 novos robots por 8 millóns de euros serán de 2 anos. E que poderemos facer? Pois dar resposta de xeito áxil á tramitación de grandes volúmenes de expedientes de carácter repetitivo, reducir os tempos de tramitación, incrementar a capacidade de tramitación das unidades administrativas, por tanto, un mellor servizo aos galegos. A Xunta é pioneira na aplicación deste tipo de robots administrativos no ámbito das tecnoloxías de automatización robótica de procesos como de técnicas de recoñecemento óptico de caracteres. Xo estamos a empregar neste momento. Temos 8 robots funcionando. Os procedementos tributarios, como as autoliquidacións de comprobante de vehículos usados, pois os robots nos verificaron 80.000 declaracións de tramitación de vehículos usados desde o punto de vista de imposto. Tamén o estamos utilizando para a liquidación de transmisións patrimoniais, sincronización de datos coa Seguridade Social e os robots que temos foron determinantes para poder pagar o 90% das axudas do plan de rescate do turismo en menos de 90 días. Recordarán que se presentaron miles e miles de axudas e grazas a esas técnicas podemos respostala, cruzala cos datos da Seguridade Social
e coa solicitude dos interesados e poder en 90 días pagar a miles de persoas. Insisto que son procesos repetitivos, que agora son executados por un software específico de xeito automático. Agora, coa vista posta na extensión a outros servizos de administración, imos marcar os 50 robots que acabo de decir. Estamos dentro da Estrategia Galicia Digital 2030. Por tanto, isto ven para quedarse. Estos robots poden funcionar as 24 horas ao día. Se pode tramitar expedientes administrativos repetitivos 24 horas ao día. Como comprenderán, sabemos perfectamente o que hacen, sabemos como traballan e, evidentemente, non teñen que fichar porque están ubicados nas dependencias da comunidade autónoma. Pasamos ao medio rural. Aprobamos o contrato de xestión coa Axencia Galega de Calidade Alimentaria 22-24, que disporá de 140 millóns de euros de investimento para estes 3 anos. De que se trata esta axencia? De potenciar a calidade de produción alimentaria galega, de promover a investigación no eido alimentario e de promover e protexer a calidade diferencial dos produtos galegos. O sector agroforestal, o sector agroalimentario, a actividade investigadora están a mudar co futuro e nós queremos dar resposta a estes cambios para mellorar a competitividade do noso agro. Facemos, por tanto, este contrato, determinamos os obxectivos, os plans de revisión de personal da xencia, fixamos resultados e lle outorgamos 140 millóns de euros para o ano 22, 23 e 24 entre a Consellería de Medio Rural e a Axencia de Calidade Alimentaria que depende do referido Departamento Administrativo. Imos a investir 26 millóns de euros para adquirir medicamentos para os galegos que sufren esclerose múltiple. Sin dúbida é a causa máis frecuente da discapacidade non traumática en adultos de mediana idade e, como saben, unha enfermedade moi intensa implica unha reducción da esperanza de vida significativa. Pois ben, imos mercar 5 medicamentos por un importe de 26 millóns de euros ao ano, que se pode prorrogar durante 4 anos máis. Dos 5, 2 se empregan en primeira liña ou en fases iniciais da esclerose múltiple e os outros 3 fase activa e grave da enfermedade. Se trata de prever a aparición de novos brotes, de que os brotes sexan máis leves e que retrasen a aparición da discapacidade. Máis de 3.000 persoas están en tratamento activo por esclerose múltiple no Sergas e no ano 20 preto de 1.900 persoas se lle dispensaron os fármacos que agora vamos a comprar de forma centralizada. O Hospital de Santiago é un dos 12 centros de esclerose múltiple de referencia en España e igualmente recordarán que hai 2 anos presentamos un proceso asistencial integrado da esclerose múltiple co xeito de un protocolo común de toda Galicia orientado á detención temperá, o procedimento para a solicitude de avaliación de discapacidade e tamén un catálogo para profesionais e pacientes de recursos a domicilio para esta terrible enfermedade da esclerose múltiple. Seguimos falando de sanidade. Fixemos unha enquisa aos usuarios dun novo servizo de hospitalización a domicilio que impulsamos no ano 2019. Esa enquisa tivo lugar con 27 preguntas, participaron 1.900 pacientes sobre esta modalidade e lle pedimos opinión sobre información, trato recibido, tempos de resposta, valoración técnica, consolidación, etc. Resultados máis que positivos. O 98% dos pacientes tratados en hospitalización a domicilio consideran boa, moi boa ou excelente a atención recibida. Preto do 60% afirma ter recibido unha asistencia mellor da esperada e o 88% dos pacientes volverían a repetir este tipo de asistencia de hospitalización a domicilio. Recordarán que presentamos o plan de hospitalización a domicilio no ano 19, o dotamos con 2,5 millóns de euros e actualmente xa chegamos ao 81% da población galega. A pesar de ter a población máis dispersa de España, o 81% dos galegos poden recibir hospitalización domiciliaria no seu ámbito familiar. Durante o pasado ano prestamos servizos a 6.400 pacientes, cunha idade media de 73 anos. As patoloxías máis comuns son patoloxías respiratorias e cancros. Por parte de contratacións, dende o ano 9 levamos contratadas 33 novas prazas de personal sanitario,
fundamentalmente médico e enfermería. No ano 22 temos outras 6 persoas que imos contratar e, por tanto, estaremos ao redor de 40 novos profesionais para atención domiciliaria. Quero agradecerlles o seu traballo, o seu esforzo e esta excelente valoración que sacan de acordo cos 1.900 pacientes consultados na enquisa que acabo de facer referencia. En materia social, seguimos actuando, as consecuencias socioeconómicas da pandemia non disminúen. Lamentablemente estamos na sexta onda, todo parece indicar que esta sexta sería con menor intensidade e o certo verdade é que está empezando a preocupar a todas as autoridades europeas e, por tanto, tamén os galegos. A tarxeta básica, recordarán, foi unha tarxeta básica para alimentos entre 150 e 300 euros ao mes en función das necesidades familiares. Chegamos a 57.000 galegos ou galegas que teñen esta tarxeta básica e a decisión é manter o crédito adecuado e suficiente ata o primeiro semestre do ano 22. Esta tarxeta a iremos retirando en función da disminución da onda pandémica. Si as ondas pandémicas se siguen replicando durante o primeiro semestre, temos crédito ata o 30 de xuño do ano 2022. Pola contra, si imos disminuindo con a terceira dose a onda pandémica, pois evidentemente poderíamos retirala antes en función da situación en que se atopen as familias. Dous asuntos en materia de igualdade. A semana pasada toda a sociedade galega pronunciou o non alto e claro a lacra da violencia machista. Hoxe repetimos que rachar co círculo da violencia machista non é unha cuestión de un día, nin dunha pancarta, nin de un comunicado. É unha cuestión diaria e constante. A Xunta destina algo máis de 5 millóns de euros ata o ano 23 para apoiar as axudas mensuais de ata 800 euros ao mes ás víctimas de violencia machista e fomentar a independencia fronte aos agresores. Somos a única comunidade autónoma de España que temos esta prestación mensual. No Consello vimos de aprobar a convocatoria para o ano 22, que, como digo, está entre 200 e 800 euros ao mes, en función do número de persoas da unidade familiar. A quen van dirixidas estas axudas? En primeiro lugar, a mulleres maiores de idade ou emancipadas, vítimas de violencia de xénero que racharan a convivencia co agresor durante o último ano, vítimas de trata de seres humanos con fins de explotación sexual e vítimas de violencia vicaria, que son as que teñen como obxectivo danar a mulleres a través dos seus fillos ou dos seus seres queridos. Pois ben, ademais de acreditar esta situación, tamén temos que certificar a residencia efectiva en Galicia, os ingresos mensuais iguais ou inferiores ao doble do IPREN e non ter recibido axudas antes. A definición da cuantía se fará en función dos ingresos da beneficiaria, se ten algunha filla ou fillo ao cargo e outros condicionantes como a atención a algunha persona con discapacidade. Galicia leva investindo 40 millóns de euros nesta prestación única no conxunto de España. 5.200 víctimas atendidas, 531 víctimas que están cobrando no ano 2021, ano actual. Seguimos co tema da igualdade e co tema das axudas para desincentivar as víctimas de trata de explotación sexual. Desincentivar, por suposto, este tipo de prácticas. Imos destinar 450.000 euros para apoiar as entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro, co obxectivo de atender as necesidades aproximadamente de 700 persoas. Pois ben, as organizacións que se dedican a isto, hai un baremo en función dos cuales financiamos con estas axudas e financiamos a atención inicial nos chamamentos realizados polas autoridades judiciais, o asesoramento social, a atención psicolóxica, as actuacións de apoio directo para trámites administrativos, etc. Dende o ano 16 levamos investidos 3,2 millóns de euros e chegamos a 3.600 víctimas de trata de explotación. Estos dos asuntos en materia de igualdade e agora un asunto en materia de turismo e de competitividade. Iniciamos a primeira campaña de posta en valor da entrada do AVE Madrid-Ourense. Evidentemente, Ourense é a cidade galega máis próxima en tren de alta velocidade a Madrid, 2 horas 15 minutos, e temos que aproveitar este feito diferencial para mellorar as capacidades turísticas da provincia e, de tal xeito, a partir de aí, do resto de Galicia.
Hai un destino, por tanto, de calidade confirmado e constatado a partir do 21 de Nadal, que é Ourense-Madrid, Madrid-Ourense. O resto das cidades, lamentablemente, aínda lles queda por esperar para ter tempos competitivos, pero certo e verdade é que facemos un convenio co INORDE, Deputación de Ourense, para poñer unha campaña de promoción de Galicia como destino turístico e acceso en tren de alta velocidade a Ourense, Madrid, Madrid-Ourense. Onde imos a facer a campaña? Pois, normalmente, lóxicamente, nos lugares de orixe, nos lugares de prescripción, nas estacións de Atocha e Chamartín, e tamén na promoción nas pantallas dos trens, a través de materiais de promoción, nas redes sociais e en impactos divulgativos en diferentes puntos de Madrid, impactos divulgativos en publicidade estática. Esta campaña terá un custe entre a Diputación e a Xunta de Galicia de unos 96.800 euros. Empezaremos a campaña, se é posible, a finais deste ano, principios do ano que ven. Sería a primeira campaña de promoción de Galicia a través de alta velocidade ferroviaria entre Madrid e Ourense, Ourense-Madrid. Seguimos no ámbito dos camiños de Santiago. Conveniamos co CSIC, a través do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, que faga un análise pormenorizado, documentado, histórico e riguroso de solicitudes de novos camiños de Santiago que chegan á Xunta de Galicia de forma constante. Imos, por tanto, a estudar con documentación histórica si realmente hai máis camiños de Santiago coa categoría de territorio histórico ou se son itinerarios culturales ligados ao fenómeno xacobeo, que son dúas cousas distintas. Un camiño que acredite dende a Idade Media peregrinaxe se pode considerar categoría de territorio histórico e, por tanto, ter un camiño máis. Pola contra, se o que non se pode acreditar é eso, é simplemente algunha relación cultural ligada ao fenómeno de Xacobeo nesos tramos, estaríamos ante outro suposto. Para obxectivar, para acreditar e para buscar informes sólidos, encargamos ao Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, ao que destinaremos 600.000 euros no ano 22 e 23. Que camiños imos estudar? O camiño do mar, pola Mareña Lucense, en conexión co camiño inglés. A vía Cunning, alternativo ao camiño francés pola provincia de Lugo. O camiño San Rosendo, que enlaza Celanova. O camiño Miñotos-Ribeiro e camiño da Geria, desde Portugal, pasando polo Ribeiro e Terra de Montes. O camiño Muros-Noia, o camiño de Muxía por Brandomil e o camiño Mariñán polas Mariñas Coruñesas. Isto é todo o que vamos a poñer a disposición do Instituto Padre Sarmiento e que estudie a bibliografía, os documentos históricos, se acredite, no seu caso, que tipo de calificación lle merecen estas aspiracións a conformarse ou a constituirse como camiños de Santiago, ademais dos 10 que xa temos consolidados. Un novo ben de interés cultural, o microscopio naturalista creado a finais do século XVII polo holandés Anthony van Leeuwenhoek. 500 microscopios existían no mundo desta natureza, só se conservan actualmente 9 en todo o mundo. Un en España, e ese é un microscopio, o de España, que se conserva en Galicia, a mans de un particular. É unha peza única que permitiu ao seu creador sentar as bases da bacterioloxía e a protozooloxía e imos declarar o ben de interés cultural. Insisto, é unha peza única en España, única entre as 9 do mundo, por o seu valor histórico, cultural e pola contribución ao progreso de moitas disciplinas científicas. Imos protexelo. Que significa declarar un ben moble como un microscopio BIC? Significa unha serie de requerimentos e obrigas para os propietarios. Por exemplo, no caso dos bens mobles, a obriga da visita pública pode sustituirse polo depósito para a súa exposición durante 5 meses cada 2 anos. Por tanto, se deposita un microscopio en un lugar público, se considera que as obrigas do propietario deste BIC moble quedarían resoltas conforme a legislación BIC. En Galicia temos 771 BICs. 95 deles foron declarados nos últimos anos a partir da Lei de Patrimonio Cultural de 2016. Recordarán que as últimas declaracións BIC que trouxemos ao Consello da Xunta foron a Igrexa da Cruz do Incio, o Parque do Pasatempo en Betanzos ou a Terraza de Sada. Ahora incorporamos unha máis, o microscopio único o que se atopa en Galicia.
Temos en trámite distintas declaracións BICs, a Ponte Maceira, a Biblioteca de Emilia Pardo Bazán, a Casa Cornide, o Museo Maside. En definitiva, hai todavía expedientes en trámite, lóxicamente. Agora acabamos de resolver un deles, que é este ben moble, este microscopio. Conveniamos coa Universidade de Bahía un acordo para renovar o convenio de colaboración para a ensinanza do galego nesa cidade brasileira. A Universidade Federal de Bahía, levamos traballando con eles desde o ano 96. Hai 63 alumnos que están estudiando galego ou cultura galega nesa universidade, un 73% máis que o pasado ano. Facemos un convenio, polo tanto, para ter un profesor para a lingua propia de Galicia e para a cultura galega. Imos seguir eliminando os puntos de verquido incontrolado. Este é o obxectivo. O número de puntos de verquido incontrolados reducimos un 577% en só 7 anos. Pasouse de 300 puntos executados en 2015 a 52 executados no ano 2021. Destinamos 9 millóns de euros á eliminación de 1.166 puntos en máis de 150 concellos galegos dende o ano 2015. Isto permitiu rexenerar 79 hectáreas que ocupaban os puntos de verquido incontrolado, e este programa de restauración ambiental imos seguilo. Hoxe autorizamos para o ano 20 e 21, hoxe analizamos o informe do ano 20 e 21, e nos últimos 2 anos logramos a restauración de máis de 10 hectáreas de terreo. Estas son algunhas das novidades para o ano 22, que volvemos a habilitar 1,8 millóns de euros no que se porá en marcha o foco no Camiño de Santiago. Habilitamos unha app para que calquer peregrino que pase polos distintos camiños de Santiago poda fotografiar e xeolocalizar os puntos de verquido incontrolados que se atope ás beiras dos distintos kilómetros dos camiños de Santiago. A partir de aí, actuaremos, lóxicamente, para retirar ese punto de verquido incontrolado que se produce todavía, lamentablemente, en algunhas partes do territorio. Pois ben, seguimos outros asuntos e imos xa rematando. Presentamos un informe da política pesqueira común ao Consello Galego de Pesca. Queremos tratar con eles cal é o posicionamento de Galicia que plantexaremos ao Goberno de España e tamén á Comisión Europea. A nova política pesqueira debe ser unha solución europeísta que fomenta a cohesión social, a innovación e a mellora das condicións de traballo nos buques. E necesitamos unhas reglas de xogo iguais, dado que a industria é globalizada. Non pode ser que nun buque europeo haxa unhas normas de xogo distintas a outro buque faenando en aguas internacionais de outras latitudes. Rexeitamos a eliminación das subvencións aos combustibles, o decimos claramente, eso suporía, sin ninguna duda, a inviabilidade da frota. E tal como está o combustible neste momento, xa sería un disparate doble. O papel esencial da proteína mariña na alimentación do futuro inspira o documento, e a baixada pegada de carbono e as condicións específicas da frota artesanal é a última parte do documento. Propoñemos 5 grandes reformas para obter unha pesca xusta e unha pesca igualitaria, responsable e sustentable, e plantexamos un documento con 5 puntos. Política pesqueira social e de futuro. Pensamos que é o momento de centrarse no eido social, nomeadamente na remuda xeracional, como gran reto ao futuro da pesca. Volvemos a reiterar, este é un tema moi serio. Se non temos mariñeiros, non teremos barcos. Se non temos barcos, non teremos pesca. E se non temos pesca, non temos proteína marina. Por tanto, parece razonable que cuidemos ese asunto. Analizar a mellora das condicións de vida a bordo, fundamental para ter remuda xeracional. Que a Unión Europea exixa a todos os armadores que cumpran as normativas internacionais en materia laboral. Fomentar a igualdade de xénero ao bordo dos buques. Segunda idea forza. O mercado mundial ten que ser xusto coas mesmas regras de xogo para todos. Terceira regla, a pesca sustentable debe de promover a conservación da biodiversidade. Os mariñeiros galegos queren seguir pescando, non son depredadores, ao contrario. Os depredadores son os que non lle importa seguir pescando. A nós sí nos importa seguir pescando.
Cuarto punto, ligado á adaptación do cambio climático, precisamos políticas ambientais e pesqueiras para buques neutros en carbono. Se queremos disminuir as subvencións, o que temos é que pasar a buques a gas ou buques eléctricos. Eso non se fai en 15 días, nin en 15 meses. Eso conleva un período de transición non menor. E, por último, en quinto lugar, insistimos na importancia das organizacións regionais de pesca, tendo en conta que o 80% dos desembarques actuais provén de zonas sin estas entidades. Por tanto, se temos organizacións regionais de pesca, podemos controlar os desembarques. Se non temos ninguén que controle, nas lonxas non se controla, os desembarques nos diques non se imputan e non se concretan, non se balancean, pois, evidentemente, despois hai problemas con determinadas especies. En definitiva, imos a presentar este documento, o documento do Goberno, Consello Galego de Pesca, imos a buscar a complicidade do mesmo e despois seguiremos o noso traballo con organizacións pesqueiras europeas ante o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e, por suposto, ante o Goberno de Europa. Expropiacións e sendas en Ourense, 3,5 kilómetros de novas sendas en 3 puntos da cidade das Burgas. Na contorna de Seixalbo, na Rabaza e na Avenida de Ponferrada, prolongación da Avenida de Buenos Aires. En total, 1,9 millóns de euros os que vamos a destinar. Empezamos as actas previas no primeiro trimestre de 22 e despois licitamos as obras na súa totalidade. En Ourense estamos executando 16 kilómetros de vías peonís e ciclistas na cidade por un investimento de 6,4 millóns de euros. Transferimos ao Concello de Pereiro de Aguiar a petición do propio Concello un treito antigo da estrada provincial entre Castadón e San Miguel do Campo. Por certo, un lugar moi fermoso onde estaba o antigo embalse, onde, a partir do cual a xente en Ourense podía ter auga. A partir de agora xa, desde fai tempo, se utiliza o río Miño, pero ese era o embalse de abastecemento da cidade de Ourense. E, por último, temos que presentar un recurso para defender o nome da ría de Ribadeo. Non entendemos realmente como se resolveu este expediente. Estamos moi sorprendidos de que o Goberno Central ditara unha resolución na que se establece que o topónimo oficial para nomear a ría na que desemboca o río Eu poderá ser, ademais de ría de Ribadeo, a ría do Eu. Non hai soporte legal para tomar esta decisión. E, por tanto, lamentablemente, temos que presentar un recurso contra esta resolución. A ría de Ribadeo foi o único nome oficial dende que existe a ría e dende que temos memoria histórica. Por que temos que presentar o recurso? É un topónimo que ten séculos de antigüedade, a ría de Ribadeo, e, por tanto, entendemos que vulnera a Lei de Salvagarda do Patrimonio Cultural e Inmaterial. Por tanto, esta decisión do Goberno entendemos que é ilegal, primer punto. Segundo, o propio nomenclátor xeográfico de España considera como indicador xeográfico e identificador único de instancia de localización ría de Ribadeo. E terceiro, as Nacións Unidas aconsellan un único topónimo por nome xeográfico para evitar cambios innecesarios dos nomes. Por tanto, non entendemos moi ben que pasou aquí, pero despois de estudarlo por parte da asesoría xurídica, recorremos a resolución do Goberno Central unilateral que cambia o nome secular de ría de Ribadeo por ría do Eu ou ría de Ribadeo. Non é o mesmo, o nome é único e vamos a entrar agora nunha discusión que entendemos que está zanxada desde fai anos e décadas. Non se trata, por tanto, de intentar que haxa unha preeminencia do Concello de Ribadeo sobre a zona de Asturias. Para nada. Isto non ten nada que ver. É unha ría compartida. O que pretendemos é que o nome que ten é o nome que ten que seguir. Non podemos andar simplemente porque o pide alguén cambiando os nomes ás cousas cando levamos séculos de outro xeito, con outros nomes xa confirmado, consolidado, e que entendemos que é o lóxico desde o punto de vista legal. Aprobamos o escudo e a bandeira de San Xoán do Río, Concello Ourensán. Con isto levamos 268 escudos e bandeiras dos 313 concellos aprobados. Por tanto, este é un concello máis. Despois de estudiar a heráldica deste concello, aprobamos o escudo e a bandeira, como ven sendo habitual nas comisións de heráldica. Máis nada, moitísimas gracias polo seu interese e quedo a disposición. Sí, buenas tardes, presidente. Tenía 4 cuestiones que paso rápidamente a formular.
Tema vacunación infantil. Entiendo que Galicia cuenta con empezar también la semana del día 13. ¿Sabemos dónde se vacunará? Después, ¿hay sobre la mesa alguna restricción de cara a Navidad, alguna restricción nueva? ¿Esta solicitud del certificado de vacunación también en espacios cerrados, como los gimnasios, también necesita el aval de la justicia? Y pandemia aparte, una cuarta y última. Quería preguntarle por el reencuentro entre Ayuso y Casado. ¿Cree que habrá acercamiento tras las tiranteces de ayer? Gracias. 4 preguntas acertadas. Bien, sobre la evolución de la pandemia en relación con los menores. Si tenemos las vacunas el día 13, empezamos a vacunar inmediatamente. En este momento lo que sabemos en el Consejo Interterritorial que se está celebrando en Córdoba, que España recibirá 1,3 millones de vacunas infantiles de 5 a 11 años el día 13. No hemos hablado de qué porcentaje de vacunas le corresponde a cada comunidad autónoma, hemos hecho una extrapolación de la población que tenemos en Galicia y estamos en los entornos, tenemos 130.000 niños y con el porcentaje de población de 1,3 millones nos corresponderían aproximadamente entre 55.000 y 60.000 vacunas. Depende de la décima del porcentaje. ¿Dónde las vamos a poner? No es una cuestión que tengamos decidida en este momento. Es evidente que los lugares más rápidos, los lugares más eficientes, los lugares más protocolizados son en los recintos que tenemos habilitados al efecto para adultos y para niños mayores de 12. Pero es una decisión que todavía tenemos que evaluar, pero ya le anticipo que esos son lugares comúnmente admitidos como lugares eficaces. Si vamos o no a tomar decisiones en relación a la Navidad, las decisiones se las acabo de reiterar. Vamos efectivamente a pedir ante la justicia más lugares donde exijamos el certificado COVID, gimnasios, lugares cerrados y también, además de la restauración, en el resto de lugares donde se produzca este tipo de reuniones privadas cerradas, que es lo que veníamos planteando. Además, lógicamente, en las residencias de mayores y también en zonas hospitalarias oncomatológicas o unidades de diálisis, tanto en hospitales como en atención ambulatoria. Eso lo tenemos claro y lo hemos decidido. Vamos a monitorizar y ver cuándo se produce el pico de la ola. Tenemos 2 escenarios. Un escenario más optimista, que estemos hablando de la segunda o tercera semana de diciembre, y un escenario más pesimista, que estemos hablando a finales de diciembre, incluso primeras semanas de enero. Dependerá, entre otras cosas, de 2 factores, de la interacción social que tengamos este puente y, adicionalmente, del impacto de vacunación de los mayores de 60 años que consigamos a partir del 19 de diciembre, todo finalizado, y si tenemos vacunas o no para los niños, que son un vector de transmisión evidente. En base a eso iremos viendo el modelo y iremos viendo cuál es la situación, pero mientras eso no ocurra, lo que vamos a hacer es lo que le he referido. Sobre el aval de la justicia, entiendo que sí, que tenemos que pedir un aval de la justicia porque son nuevas nuevas exigencias a determinadas actividades económicas y sociales. Sobre el clásico asunto que usted me refiere en cuanto a los congresos autonómicos del Partido Popular, creo que ya me he expresado de forma constante, continuada y reiterada. No hay novedades al respecto, ¿no? Consolidar proyectos allí donde gobernamos, es el objetivo, entiendo, del Partido Popular, como de cualquier otro partido, y construir alternativas allí donde no gobernamos. Creo que eso es lo que nos ha de ocupar y de preocupar, porque evidentemente a raíz y a medida que van pasando las semanas vamos viendo cómo se está desmoronando las previsiones económicas del Gobierno, cómo están subiendo los impuestos de forma constante y continua. El último, dejar sin efecto las desgravaciones por el ahorro en planes de pensiones, y estamos viendo cómo estamos con un Gobierno, oposición y Gobierno a la vez, y con unos socios que, como usted se puede imaginar, nos tiene interrogantes si va a haber presupuestos o no, porque hay una serie de señores de Esquerra Republicana que han decidido seguir tensionando la cuerda. Esto es muy difícil tomarse al actual Gobierno de España en serio. Por tanto, lo que tenemos que hacer es trabajar, traer proyectos consolidados y mirar a la gente, que es lo que la gente está esperando que hagamos.
Bos días, presidente. Era para preguntar pola flota galega que está faenando nos caladoiros no meollo onde está agora mesmo a nova variante COVID. Hoxe en España entraron en vigor as restriccións de voos dende moitos deses países, Mozambique, Namibia, Sudáfrica. E, estamos nunha época na que hai relevo nas tripulacións, non somente desa flota, senón tamén de outros traballadores que están na industria pesqueira, que agora mesmo ten intereses Galicia, sobre todo en Mozambique e Namibia. Se a Xunta ten algún contacto co Ministerio de Sanidade ou Asuntos Exteriores para saber exactamente que vai a pasar con eses galegos que están desplazados, se vai a habilitar algún protocolo específico para eles, algunha cuarentena, o que se poida dicir do que se está traballando arestora sobre esa flota. Gracias. Gracias. O que temos claro, recordarán que unha das prioridades da segunda dose eran os vacinados con Janssen. Básicamente, a nosa flota as vacinamos con Janssen no Servicio Galego de Saúde en colaboración co Instituto Social da Mariña. E tivemos prioridade para as 122.000 personas, frota pesqueira incluída, para inocular a segunda dose. É evidente que pode haber mariñeiros que estaban faenando e que ainda non chegaron a terra e, por tanto, ainda non teñen a segunda dose. Estamos falando dunha competencia de sanidade exterior, estamos falando dunha competencia do Instituto Social da Mariña, pero, por suposto, que nos poñemos a disposición do Instituto Social da Mariña de Sanidade Exterior para calquer eventualidade. Non teño unha información puntual e concreta para trasladar, pero nos comprometemos a poder informarla inmediatamente unha vez que teñamos a última información da Consellería do Mar. Pero, insisto, estos son máis ou menos as reglas básicas que veñemos utilizando para a frota, sabendo que estas persoas non están acollidas ao Servicio Galego de Saúde, senón que forman parte dos beneficiarios do Instituto Social da Mariña, que depende do Ministerio de Seguridade Social. Pero, insisto, calquer puntualización a podemos dar despois de xantar, ou incluso antes, se é posible. Sí, boas tardes. Eu quero volver sobre un asunto que preguntou o compañeiro. Queríalle preguntar que opina de que o presidente do seu partido e a presidenta da Comunidade de Madrid fixesen evidente en público as súas dificultades para algo tan simple como saudarse. E, relacionado con isto, cree que esta evidente tensión entre eles compromete as expectativas electorais que poida ter o seu partido para recuperar o goberno central? Gracias. Onte tiven a posibilidade de ver imaxes nas televisións, normalmente non teño esa posibilidade, e vin claramente as dúas imaxes. Hai unha imaxe onde hai unha ubicación conforme a protocolo e hai outra imaxe onde se ve perfectamente que o presidente do partido e a presidenta da Comunidade de Madrid están falando de forma distendida e normal, non? O protocolo mandan os directores de protocolo, como se colocan a dereita ou a esquerda do presidente Rajoy. Me parece que é unha anécdota que pode ter sentido desde o punto de vista de tal como está as redes actualmente, pero creo que ten pouca materialidade, pouca sustancia desde o punto de vista dos protocolos que rixen ante un expresidente do goberno, o alcalde da cidade, a presidenta da comunidade autónoma e o xefe da oposición. Hai que mesturar ese protocolo e organizalos. Volvo a reiterar, a min non me gusta moito perder o tempo, seguro que a vostede tampouco, por tanto, xa contestei a ese asunto de forma reiterada e constante. Non hai novedades ao respecto. Empezamos con congresos en Aragón, congresos en Castela e León, e cando toque se fará o congreso do Partido Popular en Madrid. Eso é o que toca. E agora o que toca, volvo a reiterar, é preocuparse dos problemas da xente. E os problemas da xente é a facer unha alternativa do goberno a un goberno que non goberna. Eso é o prioritario, na miña opinión. Boas, presidente. Dúas cuestións de ámbito municipal. O primeiro, o pasado martes, a alcaldesa da Coruña, Inés Rei, descartou acudir á reunión plenaria da Fundación Círculo de Montevideo porque o evento contaba cunha única muller como relatora entre as 13 persoas que ian a intervir. Gostaríame preguntarlle como ve a postura da alcaldesa e se cree que se relegou a muller a unha presencia testimonial no evento. E, por outra banda, hai un mes, o alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jacome, anunciou a súa intención de que Democracia Ourensana concorrera ás próximas eleccións das xerais e máis nas autonómicas. Ademais, conclúen que o pacto supramunicipal que o soupou o poder non volverá a producirse. Quería saber se considera roto o pacto con Democracia Ourensana a nivel galego despois deste anuncio. Gracias. En relación a ese segundo punto que vostede me refire, a verdade é que non teño coñecemento das declaracións do
do alcalde de Ourense. É o presidente dun partido político e lle corresponde a él tomar decisión sobre si se presenta ou non se presenta ás eleccións próximas, municipais, autonómicas, xerais. Bueno, nin teño información, nin creo que deba de pronunciarme sobre decisións que non dependen en ningún caso de min, nin do Goberno da Xunta, nin do Partido Popular de Galicia. Sobre o Círculo de Montevideo. Mire, o Círculo de Montevideo non depende da Xunta de Galicia. O único que fixen os alcaldes de Galicia foi invitalos. E me sorprende moito que me contesten a min dun tema que non ten nada que ver. Eu non poño os relatores do Círculo de Montevideo, nin os escollo, nin teño ningunha posibilidade de decirlle ao Círculo de Montevideo que poña a máis mulleres, menos mulleres, porque é un círculo que leva funcionando desde fai anos. Sorpréndeme moito esa resposta. Evidentemente, ademais, se non veñen mulleres, entonces haberá menos mulleres. Estamos dándolle a razón aos que non poñen mulleres, porque se invitamos as mulleres que non queren vir, ao final haberá menos mulleres sempre. Pero, bueno, eu trasladeille ao círculo esa carta, non lle oculto que causou bastante sorpresa. Sí. Sí, eu quería preguntarlle polos 1.300 sanitarios que están sen vacinar para saber se, que medidas vai tomar respecto a ese colectivo, se van facer cribados específicos para eles, que mensaxes se lles pode enviar. E tamén se Galicia vai a adoptar a mesma medida que Madrid, que parece ser que vai darlle un test antíxeno para protexerse durante as festas do Nadal, se valoran esta opción e se vai reproducir aquí tamén. Gracias. Imos ver, nos, antes do 19 de decembro teñen que quedar todo o personal, non solamente os menores, os maiores de 60 anos, senón todo o personal sanitario e sociosanitario vacinado. E imos comenzar o próximo sábado 4 de Nadal. Ese é o obxectivo que temos. Vamos a vacinar todo o personal sanitario non por idades, senón por grupo. E non vamos a facer un extracto de idades e non vamos a acomodar en función da idade do médico, da enfermeira, ao extracto da población que lle corresponde. Non, vamos a coller todo o personal sanitario e todo o personal sociosanitario e imos a empezar a vacina a partir do 4 de decembro, que creo recordar que é o próximo sábado. Iso é o que imos facer. A cuestión, a segunda, cal era? O test de antíxeno. Nós estamos facendo cribados, uns 7.000, 8.000, 9.000 diarios. Estamos facendo test de saliva, estamos facendo test nas escolas e imos a seguir traballando a través dos cribados que estamos facendo con normalidade. Cada vez que hai un brote, analizamos, nos colexios estamos actuando tamén e o test de saliva nas farmacias tamén o estamos utilizando. Por tanto, cribados estamos facendo de forma constante e continua. O noso objetivo sería, insisto, 19 de Nadal, todas as persoas de 60 ou máis anos vacinadas. A partir do 14 de Nadal, empezar cos nenos entre 5 e 11 anos. A toda máquina en función do número de vacinas disponibles. A partir do sábado, todo o personal sanitario e sociosanitario. Finalizamos a vacunación dos maiores de 70 e, por tanto, esperemos chegar ás festas do Nadal con todas as persoas máis vulnerables por idade, os colectivos máis vulnerables como os sanitarios e sociosanitarios e tamén xa iniciada a vacinación dos nenos entre 5 e 11 anos. Ese é o noso objetivo. Eu referíame se hai sanitarios que rexeiten a vacinación, como se pode lidiar con esa situación? Sanitarios que rexeiten vacinarse. Vale. Hai un porcentaxe de sanitarios que rexeitaron vacinarse coa primeira e coa segunda dose. Non podo dicir exactamente que porcentaxe, un porcentaxe baixo, e tampouco podo distinguir se son sanitarios de relación directa cos profesionais, cos ciudadanos ou personal que traballa no Servicio Galego de Saúde non sanitario. Bueno, evidentemente aí temos un vacío legal evidente, e é que non podemos en ningún caso vacinar as persoas que se negan a ser vacinadas, nin tampouco temos habilitacións desde o punto de vista de personal estatutario de relación laboral con esas persoas, porque o Goberno Central non lexisla en relación á pandemia. Por tanto, aí temos un foco de desconcerto e un foco imposible de explicar ao resto dos
dos ciudadanos que acuden a un hospital e que poden atoparse con algunha persona non vacinada. O que estamos facendo é o único que podemos facer, intentando evitar que esas persoas teñan contacto con pacientes. Pero non hai legislación en España para poder facer outra cousa. Sí, presidente, queríalle pedir se podía acotar onde máis se vai a pedir o certificado COVID. Ao principio entendínlle gimnasios e ámbitos sanitarios, pero despois me parece entender que igual algún espacio pechado máis, simplemente por acotar. Despois, falando de medidas, quería preguntarlle pola posibilidade a futuro, entendo, de estender a petición de certificado COVID en outros espazos, como puderan ser centros comerciais, eventos deportivos, culturais, etc. Grazas. Ben, intentei dicir que, se non recordo mal, vamos a reunir a subcomisión do Comité Clínico de forma inmediata, probablemente este próximo venres, estou falando en memoria, o venres ou luz. Nos llevamos a propoñer a esa subcomisión a extensión do certificado COVID a todos os espazos pechados con posibilidade de contagio, nomeadamente gimnasios. Pode haber algún máis nese catálogo de lugares pechados donde se produce actividade física e, por tanto, capacidade de produción de aerosoles, pero non quixera eu dicir cousas que aínda non están valoradas polo subcomité, e claramente as residencias de maiores, lugares de inmunodeprimidos ou lugares específicos como os hospitais oncomatolóxicos e os centros de diálise, que ás veces se producen nos hospitais e outras veces se producen de forma ambulatoria noutros lugares. Eso é a proposta, pero será o Comité Clínico, neste caso o subcomité, o que nos plantexe se hai algunha consideración adicional. Reitero, nós estamos traballando con dous escenarios. En función do escenario que teñamos, actuaremos con outras medidas, como, por exemplo, extender o certificado COVID. Pero o que máis me preocupa é vacinar. Si o 19 de Nadal é unha data ambiciosa, é a primeira vez que a damos, polo menos que a dou eu. Se o 19 de Nadal finalizaríamos coa vacina a todos homes e mulleres de 60 ou máis anos, e o día 14 de Nadal poderamos empezar coa vacina os nenos entre 5 e 11 anos, e, por suposto, ao 19 de decembro estiveran todo o personal sanitario e sociosanitario coa terceira dose, esperemos que eso produza un impacto na disminución do número de contagios diarios. Esperemos, insisto, porque non temos ningunha, confirmación de que isto pode ser así. Hai indicios de que é así, porque se de 1.300 rapaces con COVID nas aulas, 1.000 son rapaces non vacinados e só 300 rapaces vacinados, é evidente que estamos ante un impacto enorme. No? O 75% dos centros educativos non teñen COVID, 75%. Onde temos COVID, basicamente, é nos centros de atención primaria. Aí é onde, de atención primaria, de educación primaria. Aí é onde nos preocupa de unha forma máis evidente. Portanto, vamos a seguir traballando. E, por suposto, se a interacción social nestas festas do próximo ponte se fan de forma axeitada, non hai aglomeracións na rúa, hai distancia física, hai máscara no interior e hai locales ventilados, poderíamos librar. Se, polo contrario, non facemos as cousas ben, pois, evidentemente, teríamos que seguir insistindo noutras medidas que, de momento, non están anunciadas por ser innecesarias coa situación hospitalaria de ingreso que temos neste momento. Moi ben, bueno, pois moitísimas grazas. Perdón, hai unha pregunta máis. Sí. Quería preguntarle si, con respecto ao grupo de idade de 5 a 12 anos, ten previsto a Xunta facer unha campaña específica de vacinación, dado que as mensaxes que se están lanzando públicamente son contradictorias para este colectivo de idade, no que atinxe tanto a incidencia como a eficacia das vacinas, etc. Hai moitas dúbidas sobre a eficacia e sobre o coste-beneficio das vacinas neste grupo de idade. Entonces, quería saber se vai a facer unha campaña específica e na que se vai a explicar por que hai que vacinar a este colectivo, non, aos nenos.
Tamén lle quería preguntar, vostede acaba de dar os datos dos colexios, non? De 1000 nenos que están en primaria infectados. Eu quería preguntarlle se teñen algún tipo de estudio, porque no informe de saúde pública sí que se di que os nenos levan o COVID da casa e que ali o propagan. Entón, non sei se teñen algún tipo de estudio no que se este visualizando que a vacinación tamén está sendo unha tapadera para que os casos non se reflicten hasta que chegan os nenos, que dicía, hai moitos pais asintomáticos, quizáis, e ata que chega o neno non se está detectando os casos COVID nos colexios cando xa igual é un pouco tarde. E, finalmente, e por acotar as explicacións que acaba de dar, non están anunciadas as medidas, pero ten a mesa, a Xunta na retaguardia, medidas restrictivas como Nadal máis restringidos, fin das festas de Nadal, cabalgatas de Reis, etc., en riba da mesa ou nun apartado, digamos, nun caixón, pero disposto a abrilo. Graciñas. Non, vostede, non creo que lle poda aclarar moitas máis cousas das que levamos aclaradas, que estamos nunha onda pandémica, fixemos esa afirmación fai semanas. Que as características desta onda pandémica son distintas a todas as anteriores se confirma por o número de persoas ingresadas. Antes ingresábamos aproximadamente entre o 8 e o 10% do conxunto de persoas infectadas. Ahora estamos ingresando entre o 2,5% e o 3,5% do conxunto de persoas infectadas. Por tanto, hai unha diferencia de 7 puntos en ingresos. Eso é moitísimo. Volvo a reiterar, se mantemos a responsabilidade e insistimos na velocidade de vacinación que acabo de referir, pensamos que a situación se pode controlar. Se, polo contrario, non mantemos as conductas individuais e colectivas, se incitamos e provocamos festas de forma constante, masiva, nas rúas ou noutros lugares pechados, evidentemente estamos en situacións distintas, non? O tema dos nenos. É evidente que hai unha discusión técnica, científica, dentro de ese segmento de poboación, pero o que sabemos, eu trasladeille o que están valorando os conselleiros de Sanidade neste momento en Córdoba, é que hai xa unha decisión de vacinar os nenos, que empezaríamos polos inmunodeprimidos, e que posteriormente, o día 7 de Nadal, se reúne a Comisión de Saúde Pública para concretar os criterios de vacinación do resto dos nenos non inmunodeprimidos. Todo parece indicar que empezaríamos por idades. Que hai máis discusión nos nenos que nos maiores, eso é certo. Pero que a comunidade científica, polo menos a dominante a toda agora, aconsella a vacina e que nos dice que vai a ser casi imposible evitar a vacina dos nenos, pois é o que nos chega tanto os pediatras, os inmunólogos do Servicio Galego de Saúde como o resto da literatura científica contrastada. En todo caso, nós sempre seguimos a mensaxe. Primeiro, Comisión de Saúde Pública do Ministerio e segundo, Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. E de momento o que estamos é preparándonos para esa vacina. Si temos vacinas e non hai ningunha contraorden sanitaria ou científica, nós queremos empezar a partir do 14 de Nadal. Eso é o que lle podo trasladar neste momento. Sobre se temos estudos ou non de contaxios a través dos nenos, etc., pois probablemente, a verdade é que non os teño aquí e non lle podo informar, pero os brotes se estudan, evidentemente. Reitero, o 70%, antes de mal o dato, o 70% dos centros educativos están libres de COVID actualmente. 2.300 nenos contagiados, 1.000 son menores de 12 anos. E só 300 son maiores de 12. E se temos un orden de 500.000 estudiantes, e 2.300 temos 1.000 que afectan a menores de 11 anos, é evidente que temos un problema de contagio, ademais do vector de transmisión que supón este porcentaxe de población entre 5 e 11 anos. Os números creo que son o suficientemente claros para non, polo menos non discutir ese dato. Cuestión distinta, insisto, non son epidemiólogo, ni son inmunólogo, nin teño a formación para poder decantarme a título personal. Simplemente traslado as distintas valoracións e reflexións
das persoas contactadas por parte do Servicio Galego de Saúde. Moi ben, pois se lles parece... Pode ser unha última cuestión sí, que claro. lle quería trasladar, precisamente tamén sobre a situación dos colexios. A Asociación de Directores de Colexios Públicos vende a denunciar que hai descontrol no seguimento dos positivos, que se detecta un caso pasan 3 ou 4 días hasta localizar os contactos, e iso está a provocar unha situación que eles definen de caótica. Atribúen esta situación, segundo Sergas, a un cambio da empresa que realiza este seguimento. Teñen algunha previsión de cando pode mellorar esta situación, tendo en conta que nunha semana se duplicaron os casos activos nos colexios? Gracias. Imos ver, os datos os acabo de referir, 70% de colexios libres de COVID, 1.300 infectados a día de onte, de un escenario de cerca de 500.000 estudantes, esos son os datos. Creo que sí, que efectivamente nos contratos que temos que facer no ámbito da xestión dos servicios públicos se licitou distintos contratos no ámbito do seguimento telefónico, etc. E creo que ese cambiou a empresa, non lle podo confirmar. Evidentemente, se hai funcionamento inadecuado desa empresa, hai que rectificalo de forma inmediata. Pero o certo verdade é que estamos ante unha situación de unha población sin vacina, sin ninguna dose, que son os nenos ata 11 anos. E iso é un dato incuestionable. Por tanto, aí estamos nunha situación de certa vacatio, de certa falta de cobertura, pero leín esa queixa e temos, por suposto, que valorala por parte do Servicio Galego de Saúde e da Consellería de Educación. En todo caso, insisto, os datos que acabo de referir son os suficientemente claros. De 500.000 estudiantes universitarios de formación profesional, de secundaria e de primaria, temos 1.300 afectados neste momento. Amigo, depende a la hora que me lleguen las vacunas el 13, ¿no? Pero le aseguro que en cuanto podamos lo vamos a hacer. A lo mejor es el 15, pero si nos lo entregan el 13, normalmente las vacunas nos las entregan los lunes. La ministra ha dicho que le llegan a España el 13. Si el 13 lo tenemos en las comunidades, empezamos. Si en vez del 13 lo tenemos el 14, empezaremos el 15. Por tanto, no puedo en este momento todavía contestar con exactitud a esa pregunta. Muchas gracias.